Ola, benvidos á revista. Pois hoxe temos un comezo artístico para un programa con efluvios etílicos. Agora verán porque lle lo digo. Conectamos con Quique Morales. Bos días. Que tal? Moi bons días. Camiñando entre as vides, estamos agora mesmo ao fondo de Portugal. Se me levanto un pouquiño, estamos a vendo Verín, o Val de Monterrei. Por certo que se son quen de fixarse, case que poden ver que as follas das vides están a piques de sair. En un tempo poderemos probar xa, perdón, o líquido, o ouro máxico, o ouro líquido do viño. Líquido que xa levan probando nesta zona na que estamos moitos anos, Tito e Ernesto, o Crego e o Monaguillo. O que pasa é que simplemente o compartían cos amigos, coa familia. Contaronme de festas que facían neste lugar que non se poden nin imaginar. O ano pasado decidiron que xa estaba ben de tomar eles o viño, que ian compartilo xa sin plan industrial, e decidiron poñer en marcha unha adega que acaba de sacar hai uns días nada máis dous produtos: o viño branco, este Crego Monaguillo, e o tinto que teño tamén por aquí. Non xa pudimos probalo, asegurolles que é estupendo. Crego Monaguillo porque un é Crego e outro é Monaguillo, pero de verdade, a historia é, de logo, curiosísima. A súa aposta ten moito valor porque montar unha adega non é nada sinxelo, ademais nunha denominación que non é das máis coñecidas, a de Monterrei, pero que, de logo, con ganas, con ilusión e con produtos como este, que seguro que son deliciosos, saberán como ao longo da mañá entretémonos mentre nos contan a súa historia. Asiña, por certo, entramos na bodega. Imos meter as botellas dentro, que non é nada bo que lles pegue o sol. Imos a Verín, terra de augas minerais, como saben, pero non é diso que imos falar hoxe, senón doutro líquido máis escuro que fabrican na adega de Monterrei que visita hoxe Quique Morales. Que tal, Quique? O que se di un marco incomparable, non? Unha vista preciosa desde aí. Ademais é que estaba aquí con Tito decidindo, que me estaba contando que aquel ao fondo xe Portugal. O pobo aquel que vemos tamén é Portugal, xa? No, eso é Espiño. Espiño. Espiños. Iso ainda é Galicia. Sí. Esta é a Salgueira, o voso pobo. Alá un poquinho a nosa dereita está Verín, estaría o Val de Monterrei. Vou poñer por aquí, así poñémonos adiante da cámara. Que tal? Moi bons días, Elena, señoras e señores. Este Tito, o Monaguillo. Despois imos onda ao Crego. Este é o seu pobo, a súa vila, o lugar, nesta casa que están vendo agora mesmo, onde se reunía cos amigos tranquilamente, nas festas do emigrante que levan xa nos facendo, nos días así especiais. Evidentemente todo remataba con bo viño. Eso sempre, eso sempre. Ese, ademais depois do viño, pois un bolicor café, un aguardente de ervas, non? Viño que, se te parecimos andando, viño que case sempre facíades vos, ademais, non? Sí, eso desde meu padriño, e desde o pai del, que foi a primeira persoa que o conocín, sempre fixo viño nesta casa. Ímonos a apartar, no. Pensaba que viño o tractor, evidentemente estamos no pobo, pero non molestamos. Imos entrar na casa. Vostedes igual na tele notan que facemos algo, non cousas súas, somos nós que queremos que o vexan todo perfectamente. E de súpeto un día chegou e decidistes facer a vosa propia bodega, o voso propio viño, Crego e Monaguillo. Sí. Isto foi aí nada, ademais, non? Sí, foi todo moi rápido. Foi despois dunha idea, fai aproximadamente un ano. De feito, fomos contra reloj, incluso por temas burocráticos, non? O tema do rexistro tardou un pouco e tal, pero sí, foi todo moi rápido. Estes días están saindo as primeiras botellas. Imos entrar por aquí. Bueno, o que van ver tampouco é preciso que o vexan, simplemente que se portaron moi ben con nós. Evidentemente quixeron que probáramos un pouquiño viño. E claro, o viño leva o xamón leva o queixo leva o chorizo leva empanada. E ao final, bueno, almorzamos aquí. Non amoses, Cuco, non amoses, que non teñen por que velo. Este é o Crego, Ernesto. Crego ademais de verdade, padre Paúl, que reside en Inglaterra, non? Sí. Moi bons días. Bons días. O Monaguillo aprendeu o celo, ben? Aprendeu. Foi un Monaguillo adiantado. Bueno, é un viño que eu teño por aquí nas mans. Bueno, non o vou coller, vostedes poden velo. Está o branco, está o tinto, que non van poder mercar nas tendas daqui do país, senón que en principio está dedicado a hostalería. Sí que se vai poder tomar nos restaurantes. Dicía eu que vostede está en Inglaterra, que é un dos mercados onde vai chegar ese viño, que está moi dedicado a exportación, a leválo fora para que proben o bo viño noso, non? En Inglaterra conócese moito o viño galego, sobre todo o albariño, pouco o godello, pero penso que agora, unha vez que proben estes viños novos, o godello e os mencías de aquí da zona de Monterrei, penso que a xente vai nos aceptar porque son os viños moi bons. Eu quero xuntar aquí tamén o Monaguillo grande. Eu son o Monaguillo pequeno porque a forza de vir as bodegas estou así aprendendo un pouco de viño, e o mellor, a denominación de orixe Monterrei ten 14 bodegas nada máis, non é así a máis elevada en canto a número, non ten moito tempo, pero está medrando así aos poucos. Iso é moi bo para que a xente que por aquí vive ten unhas terras, e o mellor non cultiva a vide, pois porque
non lle daba cartos, porque non lle interesaba. Hoxe está volvendo a cuidar as terras, a cultivar a vide, porque isto é un negocio, evidentemente tamén, que dá cartos, non? Sí, ademais eu creo que hai un dato que é significativo. Creo que é a zona de Galicia na que máis viñedos se está reestruturando, non? Eso é significativo, non? A verdade é que as axudas da Unión Europea a través das xuntas son bastante considerables e a xente está aproveitando, ademais de que aquí agora co tema da concentración parcelare pois parece que se lle dá un pulo un pouco máis importante á denominación e ao viño en sí. Teñen que ir probalo, este viño de Monterrey. Bueno, imos ir marchando, están agora mesmo vendo as botellas, queden con elas, para cando as pidan por aí. Na vindeira conexión, na vindeira páxina que abramos da revista contra 1:20 máis ou menos, imos a entrar aí, no fondo, tras esa porta. Porque aquí agora está a entrada da casa, pero foi nese lugar que logo veremos xa polo miúdo, onde naceu de verdade este crego e monaguillo, onde se reunían eles dous, sempre cun viño ao lado, evidentemente, un viño dos seus, e decidiron así pensando como facer que nós tamén pudiéramos gozar dese bo facer, de séculos e séculos de tradición. Logo volvemos. Pois só nos faltará probalo, Quique, pero xa te encargarás ti de contarnos as sensacións. Ata despois.